Os concellos da contorna queren evitar a toda costa a propagación do coronavirus. Para protexer a veciñanza, nos diferentes municipios estánse levando a cabo traballos de desinfección en todas as rúas. As tarefas de fumigación tamén se estenden a outras zonas que nestes momentos adquiren gran importancia. É o caso dos centros de saúde, as farmacias, os supermercados e os bancos. No municipio de Sanxenxo, as tarefas de fumigación leváronse a cabo na zona de Portonovo. Durante a mañá, os servizos de protección do concello estiveron desinfectando todas as rúas da vila, centrándose especialmente no casco vello. Nas tarefas están a traballar 11 persoas. Os traballadores da concesionaria da limpeza, 2 operarios municipais e 2 veciños de forma voluntaria que cos seus tractores están axudando a axilizar os traballos. O plan de limpeza e desinfección continuará mañá no casco vello de Sanxenxo e nos vindeiros días en Vilalonga, no Haya e Dorrón. No concello de Vilanova as labores estiveron centradas hoxe nas instalacións máis frecuentadas, como é o caso dos centros de saúde de Vilanova e Baión, os supermercados e os bancos, ademais das rúas máis transitadas como a de Rosalía de Castro, onde se atopa a sucursal de Correos. Nestes momentos estase a proceder a unha desinfección total en todas as rúas. Estas medidas de protección xa foron iniciadas por outros concellos durante a fin de semana. Municipios como Meis, Cambados e Valga desinfectaron as súas rúas con maior coidado nas zonas máis transitadas. Estas tarefas estánse levando a cabo polos equipos de protección civil, polos servizos de limpeza ou polos propios operarios do concello. En Cambados, contase ademais coa colaboración das adegas.